Un estudo liderado por un investigador galego apunta a que as tatuaxes poden diminuir as nosas defensas. A tinta non queda só na pel e pode chegar aos ganglios linfáticos. Pois a idea principal do estudio é que os tatuaxes non son solamente un procedimento cosmético, senón O director da Investigación Natural de Vilanova de Arousa aténdenos desde o seu despacho da Universidade de Lugano, onde é profesor. O que viron tras 7 anos de estudo é que a tinta das tatuaxes circula polos vasos linfáticos. e se acumula nos órganos que se chaman nódulos linfáticos, desde modelos animais hasta mostras humanas, pois de pacientes por calquer motivo sufriron unha intervención que lle leva a evaluar os nódulos linfáticos e víronse que estaban completamente cheos de tinta. Para dixerir eses pigmentos, as células do sistema inmune provocan unha reacción inflamatoria. Esta reacción inflamatoria mantense no tempo afectando de como reconoce o sistema inmune os patóxenos. Preguntamos no Clínico de Santiago, onde non observaron patoloxías graves asociadas ás tatuaxes. Din que ata agora todos os estudos en persoas demostran un risco irrelevante. O tabaco é, por exemplo, 30 veces maior. Esa tinta chega, digamos, ao noso sistema inmunitario? Sí. De aquí a traducir que eso hai maior risco de cáncer, maior risco de menor resposta a vacunas? No, non hai nada demostrado. Tampouco se trata de alarmar a xente, pero faltan estudios todavía desde o punto de vista epidemiolóxico que evalúen o impacto real desa tinta. España é o 6º país máis tatuado do mundo, preto do 15% da poboación.